que non mentiu, se o prefiren, non ocultou o que ia facer o señor Rajoy, foi a respecto da lei da dependencia. Durante a pasada campaña das eleccións xerais, avisou que a lei non era viable, que se faría o que se puidera, a pesares de que vostedes teñen presumido que tamén esta lei era a lei do Partido Popular. A realidade dos feitos non o desmentiron desta vez, porque neses continuos vendres de contrarreformas decidiu paralizar a lei da dependencia e suspender a incorporación de novos beneficiarios. A xustificación ou a excusa era que deste xeito poderían seguir dando as axudas ás persoas que xa reciben. Pois nin unha cousa nin a outra, señora conselleira. No Consello de Ministros do pasado venres 30 de abril, o executivo do señor Rajoy anunciou un novo recorte para a dependencia, 283 millóns de euros. No que respecta a Galiza, os datos indican que este recorte supoñerán 117,6 millóns de euros menos neste ano 2012 menos financiamento, menos atendidos, menos dependentes atendidos, máis persoas excluídas. Vostede ten criticado con dureza a falta de compromiso do goberno do Estado co financiamento da lei. Ten exixido que se achegara o 50%, que se revisara o modelo. Criticou os recortes de 3 millóns de euros no 2010, agora van a ser 18, 8%, polo menos, e non lle oímos dicir, nin pío. Defenderá, señora conselleira, os intereses dos galegos e das galegas ou vai a defender os intereses do seu partido ou, millor dito, dos democráticos mercados? Ou temos que supoñer que a Xunta de Galicia vai recortar a maiores outros dazoito milleus de euros no financiamento da dependencia? Ese é a revisión do modelo de financiamento pasar por aumentar o copago, por aumentar os impostos aos dependentes, señora conselleira, a súa compañeira ministra, señora Mato, falou de facer unha revolución en relación coa dependencia. Supoñemos que na interpretación axeitada da linguaxe do Partido Popular querería decir contra a revolución, é dicir, instalar un sistema de disuasión eficaz para os dependentes. Señora Conselleira, hasta onde chega o firme compromiso de vostede, do señor Feijó, coa lei da dependencia? Díganos feitos, non nos non engane máis a xente con palabrerías, porque somos os segundos do estado con maiores listas de espera. Milleiros de persoas, con dereito a prestacións, non as están a recibir porque vostedes lles están a impedir. Pero é que agora, ademais, se está producindo outro feito moi chamativo, e é, lle enseño esta gráfica, señora conselleira, que desde xaneiro do ano deste ano as persoas con dereito por primeira vez empezan a descender. É dicir, vostedes están xa non aumentando as listas de espera, o están facendo pola vía de recortarlle dereito ás persoas. Isto é algo inaudito, a primeira vez que se produce. E se... Moitas gracias, señor Parga. Moitas gracias, señor Parga, xa non tenga palabra. Resposta da Conselleira de Traballo e Benestar. Moitas gracias, presidenta. Señor Parga, a resposta que lle podo dar a súa pregunta, a súa formulación, sobre todo sobre as reclamaciones que dende este goberno lle facemos ao goberno central siguen a ser exactamente as mesmas que facía antes no senso de que hai unha evidencia que a tramitación da lei de dependencia e esa evidencia é que o, efectivamente o goberno anterior non cumpliu ca súa aportación, non cumpliu ca porpia lei, non aportou ese 50% da financiación e dende esta consellería, tanto no goberno anterior como agora estamos a reclamar que se faga evidentemente un cambio no modelo da financiación, que camine ese cambio no modelo da financiación da prestación da de dependencia na cobertura do 50% do servicio que se presta ao dependente. Esa reclamación afixen antes e lle podo garantir, señor Parga, que tamén afixen personalmente a ministra e mesmo tamén que hai testemunha e levantamento de acta, mesmo tamén no Consello Territorial, no último Consello Territorial da dependencia, polo cal a defensa sigue a ser a misma. Non son evidentemente Evidentemente, estos asustes os primeiros. O goberno socialista, este que foi o gran Adaliz agora da dependencia, que tamén é o gran defensor da mesma, foi o primeiro en recortar esta lei da dependencia, señor Parga. E foi o primero porque foi o primero en incumplila, foi o primero en que non achegou a financiación que tiña que achegar como goberno socialista do Estado para a súa tramitación da dependencia. Tal é así que, como vostede moi ben sabe, 2.390 millóns de euros que se investiron en dependencia na nosa comunidade, o 70% foron recursos propios desta comunidade, fronte, evidentemente, ao 30%, que foi a única aportación de 384 millóns nesta legislatura do Estado. E o segundo recorte que fixo o Goberno Socialista tamén foi o ano pasado, donde recortou 280 millóns, preto de 280 millóns, na Lei de Dependencia Chama poderosamente a atención, señor Parga, que vostede é un diputado veterano e que coñece perfectamente a tramitación e mesmo que a lei da dependencia mesmo que de dependencia recaí unha parte do goberno que pertence a, a súa formación política, chama atención que acuse vostede o recorte deste eh, goberno, o asuste do goberno do Partido Popular, e non acuse vostede o asuste do, do seu socio de goberno que é o Partido Socialista. Mientras tanto, a Xunta de Galicia está a defender os dereitos das personas que xa estaban incorporadas, que, por certo, eran ben pocas, señor Parga, que eran 14.000 os dependentes que deixaron vostedes a súa formación política frente do goberno na atención da dependencia. Estamos a defender os dereitos non só destas persoas que xa estaban, sino mesmo a esforzar gobernos con presuposto por incrementar e que o número de persoas dependentes se vaya atendendo tal e, evidentemente, como nos comprometimos e tal e como estamos a demostrar, non só so cos presupostos, sino co feito de que agora casi multiplicamos por 4 o número dos atendidos no que levamos de legislaturas. A medidas que ten adoptadas asuntas se refiren non só so a incremento do orzamento, sino tamén unha aposta clara pola mellora da calidade, señor Parga. Ese é o noso compromiso. Gracias, o compromiso por, sigue señora. intacto. Moitas gracias, conselleira. Réplica do señor Parga Núñez. Señora conselleira, a verdade é que temos... A verdade é que temos moita capacidade para non sorprendernos cada día despois de cada actuación do goberno e escoitar as súas justificacións. A verdade é que non deixa de asombrarnos as súas actuacións e xicabe ainda máis as súas respostas pero a verdade é que tamén nos queda xa moi pouco por asombrar a este grupo e ao conxunto dos cidadáns cando vemos que ata a persoa que teóricamente tiña que velar porque se cumpran as leis e por defender os dereitos do povo que representa este Parlamento e de que en él depende, pide que se suspendan as leis e xustifica recortes de dereitos educativos, sanitarios e lingüísticos. O señor Benigno López non pode ser o valedor do povo, poderá ser o defensor ou o aliado do Partido Popular e dos recortes antisociais que practica. Pero para iso debe dimitir e, se o quere, presentarse as eleccións co Partido Popular. Señor Parga, sí, porque que estaba que a falar da consellera. dependencia, señora presidenta, da dependencia e de que o valedor pide a suspensión da lei da dependencia. E iso ten relación co recortes na dependencia. Señora conselleira, Vostede foi elexida para defender os dereitos dos galegos e das galegas, das persoas dependentes, e non o está a facer. Primeiro, as utilizaron como moeda electoral, e agora deixanas a súa sorte, abandonanas. Retifique, ese 50% de financiamento que vostede reclama non pode ser un financiamento despois dun recorte de máis de 238 millóns de euros. Algo terá que facer para defender os intereses dos galegos, señora conselleira. Non se escude, diga algo, recurra, utilice todas as vías institucionais e xurídicas para defender a este país. Eso é o que lle xiximos dentro do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Replicada, conselleira de Traballo e Benestar. Moitísimas gracias, presidenta. Este...